se aumentou ao final como se fora unha cuestión de que os grupos que aquí estamos decidísemos aumentar o canon que por iso quedou vacante. O canon é unha cuestión legal, é un parámetro legal, que foi a propia interventora nos seus informes que estableceu que o custo tiña que ser ese. É dicir, calquera modificación diso terá que ter un informe da interventora que avale a legalidade dese acordo. Que dubido que si nun primeiro momento a interventora informou de que o canon tiña uns límites que agora, por decir que o concurso quedou valeiro, que non hubo ninguna proposición que se poida modificar. A nos gustaríamos ver o informe da interventora respecto a que esa modificación é posible. Iso por unha banda. E por outra banda, tamén consideramos que unhas instalacións que, como todos sabemos, así se recollía no expediente, valoradas en 800.000 euros, non é unha cuestión simplemente de que reduzamos o canon e que lles demos a alguén para que, por non decir que quedou bacán. Eu creo que hai que buscar outro tipo de alternativas. Millán, na súa intervención, deu unha posible alternativa, que tamén creo que, non sei se a recolleste de seu nome, pero seguramente que o que falaba é dunha xestión mixta. Anteriormente a xestión mixta era para concesión da cafetería e esa concesión se podería ampliar a outro tipo de servicios, como pode ser o albergue ou como pode ser cualquier outra figura. Eu creo que hai que buscar outra alternativa distinta a que agora mesmo tiñamos en riba da mesa, visto que quedou sin ningún tipo de oferta. Nós, en ese sentido, estamos e apostamos porque o BECE teña un funcionamento, o BECE non pode estar paralizado como estuvo durante o período. Agora mesmo sí que está en activo, porque o comprobei, agora mesmo está en funcionamento, hai unha persoa ali arriba, pero iso ten que estar a pleno rendemento e hai que buscar alternativas distintas e unha xestión distinta. Entón, nos impulsamos a que se recolla, non sei se o guante ou a proposta que neste caso igual quedou un pouco diluída, que lanzou o BNG, de que a xestión mixta podería ser unha solución para o tema do BECE.